Prometo. Pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de deputado provincial, con lealtad al rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado E o Estatuto de Autonomía de Galicia. Esta foi a frase máis repetida esta mañá no Pazo Provincial, aínda que as versións foron moi diferentes. Os deputados do Partido Socialista e do BNG optaron por prometer. prometo, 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 prometo. Mentres que os do Partido Popular decidiron xurar. xuro, xuro, Xuro Ademais, ningún nacionalista esqueceuse de facer unha referencia a Galicia. os dereitos na defensa defender os dereitos do povo galego. os intereses do povo galego. Pero se algo nos deixa este pleno máis aló dos formalismos é a emoción coa que Carmela Silva foi investida como presidenta. Hoxe está aquí conmigo a miña familia, a quen lle mando un abrazo moi grande e todo o meu agradecemento, pero particularmente ao meu fillo, porque é a primeira vez que ven a un acto de toma de posesión no que son reelexida presidenta, e estou moi emocionada de que el estea hoxe aquí. E aínda que os micrófonos e a voz case non deixan falar a máis de un, creo que tiña razón a presidenta en que non debía falar. Un trocito. ao final todos os deputados puideron desfrutar dun pleno que reflectiu o que será a base dos vindeiros 4 anos na Deputación, que son os intereses dos veciños.